actriz está no lugar da actriz, na escena. O espectador está no lugar do espectador, no patio de butacas, por exemplo. Comprendes? Eu estou nunha terraza, soa, escribindo ou facendo calquera cousa importante. E aparece un can sucio. Comprendes? Un can abandonado e sucio. Comprendes? Miro o can mira para min e hai unha comunión. Comprendes? Logo marcha. O can busca polo chan da terraza comida, busca comida. Miro para él mentres busca, pasan uns minutos, non sei se moitos, non sei. O can busca comida e eu miro, non escribo nin fago nada importante. Miro. E decido mercar comida para o can. Polo da comunión anterior, comprendes? Sí. Entro na cafetería e miro. Escollo como se dun humano se tratara. Ves o can como a un humano, comprendes? Sí. Unha ración de empanada de carne, por favor, digo. De que carne? Di la camareira. Desta, digo. Unha ración de empanada de carne de porco maltratado para levar, berra. Berra, comprendes, berra. Comprendo, berra. É para un can abandonado, digo. Unha ración de empanada de carne de porco maltratado para un can abandonado, berra. Sí. Saio para a miña ración de empanada de carne de porco maltratado. O can xa non está. Non está. Abro o meu caderno de pensamentos importantes. Sei que estou a piques de desenvolver unha boa idea. Fecho o meu caderno de pensamentos importantes. Non anoto a idea, pero queda en min, comprendes? Comprendo. A ración de empanada de carne de porco maltratado foi feita para ser servible. Fica inservible. Isto é un pensamento importante. Un pensamento importante. Non anoto. Abro outra vez o meu caderno de pensamentos importantes. Fecho o meu caderno de pensamentos importantes. Abro por terceira vez o meu caderno de pensamentos importantes e anoto. Hostia. Deixo aberto. Teño moitos pensamentos, moitos. Cando marcho coa ración de empanada de carne de porco maltratado na man, aparece o can. Doulle a ración de empanada de carne de porco maltratado. Un final feliz. Final feliz. Como nas películas. Sí. Minto, non vin máis o can e botei fora a ración de empanada de carne de porco maltratado. Dei un bico antes, porque así me aprenderon de pequena. Que antes de tirar a comida hai que bicala e pensar nos pobres. Primeira lección. Primeira lección. Ou segunda, non sei. Segunda lección. Isto tamén é mentira. Non botei fora a ración de empanada de carne de porco maltratado. Comina. Nunca merco carne de porco maltratado, merqueina pro can. Paréceme xusto que se un animal, porco, por exemplo, é maltratado, vale para que outro animal, neste caso can, se xa feliz. Comprendo. Minto de novo. Merco carne de porco maltratado e como carne de porco maltratado. E de vaca, e de coello, e de canguro, e de gato, e de cabalo. Comprendo. Ao final, de verdade, foi que apareceu o can e que lle dei a ración de empanada de porco maltratado. A versión inicial. E que? Nada. Nada. Esta é unha historia de merda. Unha historia de merda de cans e de merda de humanas. Unha historia de merda que imposibilita o relaxamento. Sí. Hoxe o meu consumo foi unha Coca-Cola, unha ración de empanada de carne de porco maltratado e un bolígrafo verde para escribir esta merda de historia. Podo considerar un día productivo. Sí. Puto can. Puto can. Puto can. Puto can. Penso no puto can. Penso no tempo do puto can. Penso no meu puto tempo. Penso no tempo. Penso en ir vivir a unha cidade fronteiriza entre países de diferentes fusos horarios. Tui e Valencia do Miño, por exemplo. E se son as 9 da mañá, vou para Portugal e son as 8. Gañolle un pulso tempo. Gañolle unha hora. Durmo nunha furgoneta en Portugal. Deítome a hora que queira. Poñemos ás 12 da noite. Teño contratado un chofer que entra na miña furgoneta e que me leva aquí de volta. Experto, poñamos as 7 da mañá, cando eu decida vou para Portugal, gaño outro pulso. Outra hora, e xa van 2 horas, se contamos a de onte. E iso que acabo de comezar. Durmo cando queira despois de facer vida en Portugal. Na furgoneta. O chofer contratado entra na miña furgoneta, sin despertarme, e lévame mentres durmo para Tui. Experto en Tui, poñamos outra vez as 10, vou para Portugal, outro pulso. Outra hora. E xa van 3 horas máis de tempo. De tempo. De vida. De vida. Contratar un chofer non a ser moi caro. Sempre haberá alguén con necesidades que está encantado cun traballo así de fácil. Un chofer que teña pouco que perder e pouco que gañar. É así sempre.
algo como que perdo algunha hora de noite. Haberá quen diga. Pero que ni te durmo. E o tempo é para os vivos, para os conscientes. Un home ou unha muller en coma poden contabilizar o tempo igual que un home ou unha muller que non estén en coma. Un home ou unha muller que pasan, eu que sei, 11 anos en coma, levan tanto tempo vivido como un home ou unha muller que levan 11 anos en estar en coma? Non. Non, Pois iso, o mesmo plan coas Illas Canarias, xa non funcionaría. non. Chámole un plan Einstein Revolution. Revolution. E logo pregunto, para que quero máis tempo? Para que? Para que quero máis tempo? O tempo é banal. Vou facer o revés. Vou ir a Portugal e restar unha hora de tempo a cada día da miña vida. Para que quero máis tempo? Para que? Para que? Para que? Son artista. Es poeta. Estou máis alá do tempo. Podo crear unha imaxe poética e temporal. Un vaso de auga así. Un vaso de auga mesmo, de fondo escoitanse, que sei eu, sons de disparo, por exemplo. E quen ten unha sensibilidade especial pode flipar, ou quen ten unha intelectualidade especial pode flipar quen estudou, por exemplo, a Kandinsky aos 5 anos e preparou a súa educación. Pode flipar. O can non flipa con Kandinsky. Os cans non comprenden a Kandinsky. E as persoas en educación e sensibilidade non comprenden unha imaxe de auga caído cun sons de disparo de fondo. E tampouco comprenden a Kandinsky. Pásalle como os cans. Como os cans, sí. Non sei o que comprendo. Comprendo e non comprendo. Comprendes? Comprendo. Comprendo e non comprendo. É preciso tempo para comprender. Preciso tempo. Quero tempo, sí. Agora quero tempo, sí. Para crear e para comprender. Imaxe de auga con sons de disparos de fondo. Ou non. Puta poesía. Abaixo a poesía. Abaixo a poesía. Arriba o melodrama. Arriba o melodrama. Non hai conflito. Non. Non lle dei a ración de empanada de carne de porco maltratado cá. Non sei se queras que algunha vez vin en cá. Empaqueto a ración de empanada de carne de porco maltratado no meu texto de teatro e como chorando. Comprendes? Sí. Como chorando o porco, como chorando o texto, como chorando as horas que me faltan e as horas que me sobran. E seguro que durmo descansada, artística, poética, creativa e interesante. Distancio merende e vésome a chorar e a comer o texto e a ración de empanada de carne de porco maltratado e flipo. Extasiome como toda artista, ten que extasiarse. E reflipo. Sí. Canta xente hai no mundo que coma porco maltratado envolto nun texto de teatro que fala, eu que sei, de utopías, por exemplo. Os meus textos falan de utopías. Sempre. Canta xente hai así. Comeches algunha vez porco maltratado envolto en teatro puro e duro? Non. Eu son unha puta artista. Es unha puta Que artista. creo no amor. Que crees, non? E o can que o fodan. E o porco que o fodan. E a min que me den un premio performático. Que é certo que me van a dar cando con a ración de empanada de carne de porco maltratado envuelto nun texto de teatro, chorando nunha instalación dun museo de arte moderna. Ou sen chorar. O mellor vai ser elaborar a imaxe e comela sen chorar. Un ton de neutralidade que reforza o dramatismo xa implícito na acción de comer porco maltratado envolto nun texto de teatro que fala de utopías. Es poeta. Es outro caso. Este can parece ben tratado, ainda que estea só. A este non lle merco unha ración de empanada de carne de porco maltratado. Este can está limpo. Este can non merece un texto. Eu merezo un premio. Ti mereces un premio. Un puto premio. Un puto premio. Outro final. Deixo a ración de empanada de carne de porco maltratado na mesa do mar, do hogar e marcho. Uns metros máis adiante aparece o can. Xa non teño a ración de empanada de carne de porco maltratado. Non. Non merco outra. Non. É mentira. Sí. Marcho. Sí. Estou a faltar do puto pan. Sí. Marcho. Sí. Marcho xa. Sí. A crear. Sí. Entro no coche e atraveso a fronteira. A fronteira de Portugal linda con España. Entro en Galicia, o cartel pon España. España. Vese que alguén pintou un spray, algo así como Galiza, con Z, pero como é delito pintar nos cartéis que poñen España ou nos cartéis que poñen calquera cousa, vese que pintou rápido. Porque é delito. Porque é delito. En vez de Galiza se mira que pon Naviza, por riba de España. España. Susto na fronteira e un indigente facendo dedo.
Non sei se de Portugal ou de Naviza, porque está xusto na fronteira. Claro, monta no coche indicente. Eu sei que indicente porque está sucio porque cheira mal. O indicente come un bocata. Píxome. Detéñome. Moi fillo de puta, come un bocata de bacon envolto en poemas de Baudelaire e come todo, o bocata é a poesía. La nature é un templo. Bocado. Sapete con qui espagnol? Bocado. Lo nie passer avec des pompées de symbole. Bocado. Comme de nom et coquille de nom se confondant. Das un ténébreuse et profonde unité. Vas comme la nuit et con la clarté. Bocado e voto do meu coche a hostias. Por roubarme a idea, por roubarme a individualidade. Esa imaxe era miña, e me dar un premio. É un indicente de merda, quítame o premio. Ter un premio que alguén choquite un bocata de bacon envuelto en poemas de Baudelaire é moi difícil de soportar. Pero se por riba é un indicente que choquita, un indicente que cheira mal, un indicente non pode comer a Baudelaire. Non ten dereito, non ten sentido. Non ten sentido. Ningún sentido. Ningún sentido. E sigo adiante. Inqueda eu. Artista despremiada eu. Conmocionada e revolucionada eu. O indicente eu que sei. Eu que sei. Igual mañá leo no xornal que apareceu un indicente morto de pena entre a fronteira de Portugal e o país rectificado con spray, pero seguro que ese non ha de ser o meu indicente. A ser outro, matado polos fascistas ou polo Estado, pero non o meu, non o que eu saquei a hostias do meu coche. Non. Mañá non merco xornal. Non. Quero chegar a casa. Sí. Quero chegar a casa e crear. Sí. A miña alma de artista é receptiva ás fortes emocións. Sí. Sensitiva. Sí. Teño que chegar a casa e crear algo con todo isto. Algo conceptual. Algo sobre cans mortos de fame e indicentes mortos de pena. Algo que conmova a un público sensible, a un público que comprenda a Kandinsky e que conectemos así, conmoción con conmoción para purificarnos. Sí, para purificarnos. Para purificarnos, sí. Para entrar nunha catarse moderna. Nunha catarse, sí, moderna. Os días que me comporto maltratado choro moito. E os días que vou indicentes a hostias do meu coche choro moito. Son días moi malos para mí. Días moi malos. Comprendo. Teño que escribir sobre todo isto. Sí. Demasiados estímulos para crear. Sí. Quero crear un collage. Un enorme collage no que apareza un poema de Baudelaire morto de pena. Un poema atropelado por un can, e un can atropelado, eu que sei, por un país rectificado con spray, e un corazón vermello. Sí, o meu corazón vermello, unhas pingas de sangue, sí, que caen sobre un bocata de bacon. Es poeta. Quero chegar a casa e crear. Es poeta. Apuro. Sí. Quero tempo. Tempo, sí. Na estrada hai unha manifestación polas preferentes. Berra, están roubando ou algo así, pero non están diante dun banco, non. Están na rúa e non hai ningún banco, están errados. O lugar para manifestarse polas preferentes é diante dun banco para molestar os banqueiros, os culpables, e non a xente que ten presa, non a mí, a unha muller que ten que facer un collage coa dor que lle produce o mundo. Es poeta. Non me entendo ben o que berran, están roubando ou algo así. Está no robando. Apartados, estragades o meu texto sobre a fraternidade. Ir a un banco que estragades a creatividade da xente que non ten nada que ver coas nosas preferentes. Es poeta. As preferentes están anticuadas, vos estades anticuados e non tendes por que poñernos así, porque se vedes o can. Se vedes o indicente, se vedes como quedou o indicente despois de que botara hostias do meu coche, se o vedes. Es poeta. Un home molestase comigo porque pito e porque velo que a carne. E fai máis xestos obscenos. Un vello que leva postas unha especie de antenas, unha camiseta desas típicas das preferentes, de cores vivas e unha anfila na man. Un vello patético. Patético. Arriba o patetismo. Es poeta. Bérrame, dime algo así como métete a Baudelaire por el culo, pija. E dime tamén, ti mataches o indicente. Dixo, métete a Baudelaire por el culo, dixo, ti mataches o indicente. E dixo, pija, a mí que me conmove un can sucio, a mí que recolle indicentes que cheiran mal, a mí que me cuestiono todo, o tempo, a solidaridade e os premios. A mí, un vello disfrazado vai me dicir esas cousas insoportables. Insoportable.
O mundo é moi injusto desacompasado. Sí. E o vello é moi injusto desacompasado. Moi. Das preferentes hai xa séculos. Sí. Do vello hai xa séculos. Sí. O vello non comprende a Kandinsky. Non. O vello pensa nos cartos. Eu non. Eu penso na arte. Es poeta. Eu acabo de renunciar a un premio performático por un indigente que cheira mal. E o vello só pensa nos cartos. Protesto, protesto. Me gusta. Protesto, señoría. Me gusta. Coa súa puta vela protesto, señoría. Me gusta. E vexo a min mesma, desde arriba, desde o ceo. Me gusta. E amarro o vello forte. E o vello amarra a min tan forte, tan forte. Me gusta. E o vello, cheira a morte obscena, cheira a noite sen dormir, e a pastillas vermellas e azuis e verdes. Cheira un mar con peixes afogados, e a descretas cunha vida enferruxada, a balas co espello, a desesperación co espello, a hostias co espello. Cheira a paseos por un cuarto redondo, a copa de camas valeiras, a saúdos dados coas mans infundadas en luvas rosas. Cheira a palabras ditas en francés, nunha taberna de mala morte, a nenos que atravesan mares, a putas arrosadas nos cuartos, a pachuli cantado. Es poeta. Aparta que me contase eso cheiro. E o que quero para escribir son as sensacións do teu cheiro, pero non o teu cheiro. Xa non estás de moda, as preferentes non están de moda, ese cheiro non está de moda, es un anacronismo que fere a beleza. Un anacronismo. Pero Eu quero indies, hipsters, intelectuais incomprendidos, quero xornais en varios idiomas, quero fotos digitais, e quero unha pantalla así de grande, uns sons que non poidan ser entendidos. Quero que na pantalla apareza unha guerra e que de fondo toque un grupo de música experimental. Quero un grupo que toque por riba dos corpos abatidos. sí. Abatidos, mutilados, caídos. E auga caer nun vaso cun son se disparo de fondo, creando unha imaxe única, incomparable, inconmensurable. Inconmensurable. Unha imaxe para músicas modernas, premodernas e posmodernas, para poesías en idiomas minoritarios e maioritarios. Unha imaxe sublime Sublime. para textos de teatro poéticos, moi poéticos. Sí, arriba poesía. Arriba poesía. Unha imaxe que crea unha conmoción colectiva. Yes, sí, esa imaxe. Yes, sí, sí. Yes, sí, la hostia. Deixar de vir por esa imaxe. Deixar de vir ou paso por riba. Paso por riba se fai falla. Deixar de vir ou paso por riba. Vou pasar por riba. Pasar por riba. Mellor pasar por riba que quedar parada. Nunca quedar parada. E fecho os ollos. E fecho os ollos e acelero. E fecho os ollos e acelero. E paso por riba do vello. Paso por riba da muller do vello. Paso por riba dos fillos do vello. De todos os manifestantes. E marcha atrás. Paso por riba do indigente morto de pena. E marcha atrás. Paso por riba do país rectificado como esturai. E marcha atrás. Paso por riba de todo. E verlo todo. E cando chego a Portugal, miro o reloj e volve ser a mesma hora. Podo borrar todo. Porque non pasou nada. Porque é a mesma hora. Porque esta hora non existiu. Non quero esta hora do meu tempo. Esta hora non existiu. Non existiu. Esta hora non existiu. Non. E aparece un campamento que dá voltas. E aparece un campamento que dá voltas. E aparece un campamento que dá voltas. O espectador chegase ao espacio escénico, o lugar da actriz. Soa God Save the Queen, de Sex Pistols, ou non. O espectador baila coa actriz God Save the Queen, dos Sex Pistols, ou non. O espectador queda en escena. Sí, queda en escena e ocupa un lugar. A actriz busca outro lugar na escena. Un lugar no que pode seguir a comunicarse co espectador, co seu espectador.